que era a máis calada da clase, sempre obediente aos seus pais, que nunca fallaban os deberes. A nena boa da primeira fila, a que os profesores xuntaban naqueles pupitres cos máis faladores, sempre sacando boas notas. Sí aos deberes, sí ás discusións escoitadas na casa, sí ao silencio. Amable coa panadeira polas mañás, agradecido ao subir o autobús, sonrinte sen pensar en perder o sur. Pero os anos foron pasando, e con eles chegaron novas autonías, tempos de chocolate con churros nunha cafetería cálida. Entón, a partires dun punto kilométrico inexacto, houve unhas miradas que se cruzaron, e dende iso comezaron as viaxes por autovía. Leguas de distancias recorridas para acender corazóns ecogrados. Mais, co tempo, as verbas desexadas convertéronse en opinións non escoitadas, priorizando sempre as da persoa amada. Lanzou as súas necesidades con pedras pesadas ao río, quedando agochadas no máis fondo, como se das fallas se tratasen. O corpo e a mente volveronse unha diverxencia de capas, afastándose cada vez máis. O nós converteuse nun el manda, el quere, el dicta. Todo el era unha enorme brida que a continha. Medo a ser rechazada, a ser xulgada, a ser unha máis abandonada. A ansiedade recorría os seus nervios, a sangue baleirabase no tempo. Unha gorxa que non berraba, que xa non podía entoar melodías da alma. Comezou a odiar o espello, os seus compañeiros e ata os seus soños. Por sorte, o lume interior brotou nunha fría noite de xaneiro. Os sís transformáronse en non. Non mandas, non queres, non silencias. O murmuro das letras acendeu os seus principios. A nena seguiu sendo, mais a muller non volveu a deixar que as súas verbas se ataran.